un 60%. E iso, desde o noso punto de vista, é o primeiro punto de anclaje que nos queremos deixar claro e queremos deixar seguro, porque entendemos que temos poucos recursos e que, por ahora, todas estas pérdidas as está sufrindo o sector productor. Imaginamos que no ano que ven entrará tamén o sector industrial a sufrir a crisis, pero no día de hoxe o sector productor é o que está sufrindo fundamentalmente a... Nos entendemos e decíamos que no Ribeiro había unhas pérdidas do 75% que agora cuantificamos un 60%, e xa con todos os datos e ao final da campaña, que na Ribeira Sacra decíamos unhas pérdidas do 60% e agora valoramos en torno ao 50%. En Valdeorras sí que pasamos, tamén seguramente porque temos menos implantación ali do 80% e agora cuantificamos un 60%, e en Monterrey cuantificamos as pérdidas en torno a un 75%. Danos unha media de un 61%, e xa digo, é un dato moi preocupante que desde o noso punto de vista ten que facernos recapacitar xa, porque o outro factor importante nos que nos queremos reflexionar hoxe, o dato que queremos trasladar hoxe, é que os agricultores a días de hoxe teñen de costes de produción un 15% máis debido aos daños da xeada.